mal non lembro, había como unha característica que darlle o de contido aquí a esta zona. Era unha zona moi degradada, estaba con moito lixo, e ademais estaba como había este muiño, pero non estaba nada valorado. Entonces, eu penso que non sei se era por costas ou medio ambiente que había que facer unha actuación sobre esta zona e poñela en valor. Por aquela entonces, había unha parte do espacio das obras públicas tiña un tanto por cento que tiña que ser para arte, non sei se vos acordades. Me parece que era o 1% famoso. E entonces me dixeron se podía facer unha figura para aí que fora un pouco característica non tiña por que ser nada en concreto, pero que sí que mostrara un pouco cousas da vida. E a mí se me ocurriu facer un antropomorfo, ten unha figura onde se mostraba un pouco a historia de Homo homini lupus, o home é un lobo co home mesmo, e decíame aquí un día que cheguei aquí, díxome un mariñeiro ben maior, me dixo a vida é unha loita. Eu collín esa frase e intentei facer unha figura, porque me parecía bastante acertado, sobre todo na época aquela, na zona esta de Cambados, a loita estaba en moitas partes, socialmente falando. E penso que, ao final, foi unha cousa máis intuitiva, non tan reflexiva, sino máis visceral, quizáis, de representar en un carballo, porque foi tallada en un único tronco de carballo, expresar en esa madeira que ten esa complexidade de talas sistemáticas e de nudos e de formas tan, por un lado, dramáticas e por outro lado imaginativas. Entón, pois, foi salindo esa escultura que é un pouco migranxiana, por así decirlo, por eses esclavos así que salen da propia materia, pero con unha característica é que ten o que vos decides o caimán no cráneo, é o ser primitivo. O ser primitivo é unha loita sistemática de entendemento para coa realidade. Esa loita social tiña varios frentes. Un generacional, había unha falta de entendemento moi forte generacional, e logo había unha loita de xente que, como ben sabedes, había unha xeración perdida aquí, con moitos problemas de sustancias que aquí a xente gañaba un xoven, gañaba nunha noite o que unha persoa calquera un mes. E iso, claro, é unha facilidade, pero conlevou unha xeración perdida en toda esta zona. Eso xa foi un pouquiño antes, foi nos anos 70, 80, pero eso non rematou aí, eso todavía continuou. De feito, che podo dicir que eu son desa coletilla da xeración perdida. Todos os meus amigos, aos 24 anos, prácticamente están mortos todos. Eu sei perfectamente eso do que é esa loita de supervivencia, que moita xente pensa que na posguerra había unha loita tamén moi forte, nós tamén tivemos esa.